Boas tardes. Vamos dar comenzo á sesión ordinaria correspondente ao pleno número 10 do ano 2025. Dentro da orden do día, no punto 1, traemos a aprobación da ata da sesión anterior, que ten a súa disposición no expediente. Non sei se ten algo que engadir. Da ata anterior, nada. Procedemos, polo tanto, á votación. Votos a favor. Queda aprobada por unanimidade. Ben, como xa tiñamos comentado, vamos proceder á lectura, ou vaise proceder á lectura da declaración institucional en defensa da xustiza de proximidade do Partido Xudicial de Muros contra a centralización das competencias en materia de violencia de xénero en Santiago de Compostela. Declaración institucional en defensa da xustiza de proximidade no Partido Xudicial de Muros en contra da centralización das competencias en materia de violencia de xénero en Santiago de Compostela. Concello de Outes, en representación dos intereses da súa veciñanza, en resposta ás peticións realizadas por diversos colectivos profesionais, sociais e veciñais do Partido Xudicial de Muros, ao que o Concello de Outes pertence, manifesta a súa profunda preocupación ante a proposta do Goberno Central de crear un xulgado especializado en violencia sobre a muller con sede en Santiago de Compostela, que asumirá as competencias hoxe atribuídas ao xulgado de primeira instancia de Muros. Esta medida, promovida en virtude da Lei Orgánica 1/2025 do 3 de xaneiro, de eficiencia do Servicio Público da Xustiza nos xulgados da violencia sobre a muller, é prevista ao abeiro do artigo 89.3 a 4 da Lei Orgánica do Poder Xudicial, supón, de facto, a supresión da competencia en materia de violencia de xénero do xulgado de Muros. Esta decisión non está xustificada en base a criterios obxectivos, xa que non existe unha sobrecarga de traballo no xulgado actual, non se producía un incremento significativo da poboación, existen medios materiais e humanos suficientes para garantir a atención especializada e inmediata ás vítimas. O xulgado de Muros atende, actualmente, tanto causas penais como civís relativas á violencia de xénero, malos tratos, xuizos rápidos, medidas provisionais, gardas e custodias, modificación de medidas, liquidacións de ben comuns, etc., cunha resposta eficiente, profesional e humana. Conta cun servizo de garda 24 horas os 365 días do ano, con abogados e abogadas da quenda de oficio especializados, forzas de seguridade locais, CIN municipal e Casa de Acollida. Os datos estatísticos avalan o correcto funcionamento da xurisdición nesta materia. Pola contra, a derivación destas competencias ao novo xulgado de Santiago, que atendería a súa vez múltiples partidos xudiciais da comarca da provincia, implicaría un colapso do novo órgano xudicial, que se vería saturado, atrasos estruturais na atención das vítimas e na tramitación dos procedementos, a eliminación da xustiza de proximidade, afastando as vítimas da súa contorna inmediata de apoio e protección. Un prexuicio directo ás persoas residentes no rural, especialmente nos concellos máis afastados, como Carnota ou Mazaricos, onde a primeira autovía se atopa a máis de 30 km, o que supón máis dunha hora ata Santiago. Un impacto multiplicado nas persoas con discapacidade, que xa sofren a falta de transporte público e a accesibilidade no medio rural, como denuncia a Divismur. Esta proposta fomenta o illamento do rural, aumenta a inseguridade das vítimas, desmantela infraestructuras públicas necesarias e incumpre o principio de equidade territorial, xerando unha enorme alarma social entre profesionais, entidades sociais e cidadanía. Neste contexto, o Concello de Outes, asumindo a súa responsabilidade institucional e polo anteriormente exposto, redacta esta declaración institucional, acordada por unanimidade entre todos os grupos políticos que forman o pleno do Concello e que supón as seguintes actuacións. 1. Instar ao Ministerio de Xustiza, a Dirección Xeral de Xustiza de Galicia e ao Consello Xeral do Poder Xudicial a manter e reforzar a competencia actual do xulgado de primeira instancia e instrucción de Muros en materia de violencia de xénero, garantindo a continuidade do seu funcionamento e da súa capacidade para tramitar tanto os procedementos penais como civís derivados desta problemática. 2. Manifestar a repulsa institucional a que as competencias de violencia de xénero en materias relacionadas, actualmente asumidas polo xulgado de primeira instancia e instrucción de Muros, sexan absorbidas polo novo xulgado de violencia de xénero
de Santiago de Compostela, por considerala prexudicial, discriminatoria para o rural e carente de base xurídica ou operativa. 3. Instar ao Goberno de España, ao Consello Xeral do Poder Xudicial e ao Ministerio de Xusticia a que renuncien á modificación da competencia territorial do Xulgado de Muros, modifiquen ou deixen sin efecto a resolución que contempla esta centralización, recoñezan e manteñan a necesidade dunha xustiza de proximidade en zonas rurais. 4. Instar a Xunta de Galicia a presentar ante o Parlamento de Galicia unha iniciativa institucional en defensa da permanencia das competencias biogen no Xulgado de Muros, manifestando o seu apoio á continuidade en materia de protección das mulleres e as familias. 5. Dar traslado deste acordo ao Ministerio de Xustiza, a Xunta de Galicia, ao Parlamento de Galicia, ao Consello Xeral do Poder Xudicial, a FEGAN e aos concellos do Partido Xudicial afectados, Muros, Carnota e Mazaricos, así como os colexios profesionais correspondentes. Outes 28 de agosto de 2025. Ben, no seguinte punto da orde do día traemos o expediente 848/2025, que é un procedimento xenérico que se trata de fixar os días festivos no Concello de Outes para o ano 2026, propoñendo a proposta de acordo o mércores 18 de febreiro, mércores de cinza, e o martes 29 de setembro, San Miguel. Ten a palabra o voceiro do Grupo Compromiso. Non imos a comentar nada, bueno, é a proposta que habitualmente se fai e bueno, pois votaremos a favor. Moitas gracias. Ten a palabra o voceiro do BNG. A voceira do BNG. Sí, grazas. Nós tamén votaremos a favor, estamos de acordo con esta proposta que se fai todos os anos e temos en conta tamén que o 29 de setembro é unha data na que hai moita afluencia de visitantes ao Concello polo San Campio e iso fai que as estradas do Concello estean saturadas. É importante tamén que o feito de que sea festivo pois permita a xente do propio Concello que asistan ao evento e aproveitamos para solicitar tamén que estábamos facendo unha tramitación para considerar San Campio como festa de interese turística da Xunta e que se podría seguir con esa tramitación porque creemos que é importante para o Concello manter ese día con esa festa tan importante que temos. Moitas gracias. Ten a palabra o voceiro do Grupo Mixto. Vale, ben, sin máis, procedemos á votación. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade. Ben. No punto 3 da orde do día traemos o expediente 251/2025 que é a delegación e avocacións de competencias. A proposta de acordo é nomear ao concelleiro don Carlos Leis Pedrosa, representante do Concello de Outes na directiva da Agrupación de Voluntarios de Protección Civil de Outes. Con esta proposta, o que buscamos é mellorar a coordinación e colaboración coa Agrupación de Protección Civil. Neste tempo, desde que accedemos ao goberno, o delegado proposto preocupouse en facer os cursos e a formación correspondente para ser membro deste colectivo. E tamén cabe destacar que con esta figura pode ser que se obteñan beneficios e axudas de outras administracións para a protección civil. Ten a palabra o voceiro. Tampouco vamos a votar a favor, solo nos extraña que se tardara tanto en facer esta delegación, porque xa houve varios plenos nos que se fixeron avocacións de competencias e esta non sabemos por que quedou así un pouco retrasada, pero é importante tela, sen dúda. Ten a palabra o visto. Ben, con respecto ao apunte que fai a voceira do BNG, para poder facer esta tramitación, o concelleiro en cuestión iniciou a formación correspondente de protección civil e no momento que a acadou, pois foi cando se nomeou pois representante do Concello nese colectivo. Destacar que fixose o máis rápido posible e destacar que facía moitos anos que non había ninguna figura de protección civil asumindo estas responsabilidades, que formara parte da tal. Entonces, consideramos que é notoria
pública a colaboración que estamos a prestar con Protección Civil, incorporando a un membro do Goberno na directiva. Sin máis, non sei se queren facer algún tipo de... Ben, pois procedemos á votación. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobado con votos a favor do PP e máis de BNG. Abstencións, perdón, ao grupo mixto. Ben, seguinte punto que ven na orde do día é o expediente 603/2025, que son subvencións solicitadas a outra administración. Ben, a proposta que traemos neste punto é a aprobación de 3 proxectos a incluir na segunda fase do POS adicional 2, do cal lle corresponden ao Concello de Outes a cantidade de 292.414 euros con 22 euros, dos cales na primeira fase xa foron incluídos en proxectos por valor de 125.014,81 euros. A cantidade restante, polo tanto, que ascende a 167.399,40 euros, serán empregados nos seguintes proxectos: Camiño de Vilardigo á Escola de Piragüismo e outros, por un valor de 33.538,02 euros, as pistas de adestramento do campo de fútbol de Outes por un valor de 32.089,05 euros, e a millora no viario da piscina municipal ao paseo fluvial do Río Tins por un valor de 101.772,40 euros. A suma dos 3 proxectos, polo tanto, ascende a cantidade de 167.399,47 euros. Ten a palabra o voceiro do Grupo Compromiso. Ben, bueno, como é sabido, efectivamente, como usted acaba de comentar, bueno, pois a Deputación da Coruña incluía unha serie de plans adicionais, e un deles, pois, este que imos a aprobar agora, para financiar, en este caso, obras e actuacións. Simplemente quero recordar que o noso goberno, no seu momento, como era habitual tamén, incluíu no plan un plan complementario con unha serie de actuacións que eran 4, en este caso, para, ou como previsión, justamente para os fondos que habitualmente a Deputación non se confirma meses posteriores, non? En meses posteriores. Bueno, teño que indicar únicamente que foron 4 os proxectos que nos propuséramos àquela altura, non só 2, 4, e vostedes o que en realidad están facendo agora, me fano coa legitimidade que evidentemente teñen, que é do goberno, e simplemente, bueno, 2 deles xa están aprobados, por tanto, que son o proxecto da variante de Viro e a Rúa do Cristo, e a pavimentación núcleo de Cando en Cataxueiro e Lantarou, por algo máis de 125.000 euros. Son os 2 proxectos que, como digo, xa foron aprobados no seu momento, que vostedes non modifican, e pois modifican outros 2, bueno, atendendo a razóns que vostedes considerarán oportunos. Un deles é a zona de adestramento no campo de fútbol, donde, polo que vimos, cambian de ubicación pois a pista, a mini pista de atletismo, e outra zona para pois lanzamento de peso e outras disciplinas, entendemos nós, cambian a reubicación. Bueno, entendemos que cumple os criterios técnicos, non tampouco analizamos en profundidade. E en segundo lugar, bueno, pois outro proxecto que nós tamén xa aprobáramos era o da millora non, posta, digamos, en funcionamento da senda da piscina, dende a piscina municipal ata o paseo fluvial. En este caso, vostedes modifican o proxecto basicamente para asfaltar tamén a carretera, sacando, iso sí, unha serie de unidades de obra do proxecto original. E finalmente inclúe unha proposta nova, que vostede acaba de incluir, que acaba de mencionar, que é a mellora dunha serie de camiños na parroquia de Cando. Bueno, nos entendemos que é a súa proposta, poderíamos nós facer outra diferente, inda que en xeral é moi parecida a que tiñamos, con ese engadido, e bueno, simplemente queríamos aclarar esta cuestión, e bueno, alegrámonos que haxa máis fondos para facer máis investimentos no Concello de Outes, provintes, en este caso, da Deputación da Coruña. Moitas gracias. Ten a palabra o voceiro de BNG. Ben, moitas grazas.
ben, ou se levan, como se viña comentando, traese a aprobación esa modificación do post complementario para engadir unha obra que sí que é nova, pero para modificar dúas obras que xa deixara aprobadas ao noso goberno e deseñadas no seu momento. E queremos, dende o BNG, resaltar en concreto as modificacións que se lle fixeron aos proxectos que deixamos aprobados antes da moción de censura, máis que nada para ver unhas diferencias que nos parecen importantes. Ademais, gustaríame insistir, porque escoitamos ao alcalde nas declaracións que dou na prensa estes días, dicindo que os proxectos estaban fatal, que tiñan moitísimas cuestións a arranxar, e realmente as modificacións que fan, na maior parte dos casos, son sutiles, por dicirlo de alguma maneira, e as modificacións que fixeron de calado, o único que fan é empeorar o proxecto. E vou explicar por qué. Por un lado, unha das obras que vostedes modifican é a obra para a creación dun sendeiro peonil entre a piscina municipal e as beirarrúas do areal, pasando xa o paseo hasta as beirarrúas da estrada da Diputación do Areal. Ese proxecto que nós deixáramos deseñado, fixéranse unhas pequenas modificacións en xaneiro, xusto antes de presentalo, e deixábase completo o sendeiro, de punta a punta, agás na ponte que pasa por riba do río, onde se iban a instalar uns volardos para dar seguridade aos viandantes. Ben, pois o que era un proxecto de seguridade viaria, un proxecto para darlle seguridade aos viandantes nese treito que ten moito recorrido peonil, pois resulta que o Partido Popular convírteo nun ensanchamento de estrada e recorta 70 metros case de acera. Faino dun xeito que non ten, ademais, moito sentido. Unha estrada que agora mesmo ten 5,40 metros de ancho, amplíanlle 1 metro, cousa que inicialmente non ten por que ser algo malo, porque se pode aproveitar a estrada para moitos usos, non ten que ser exclusivamente para o tránsito rodado, pero inicialmente no proxecto deixa saber que só vai ser para tránsito rodado, o cal é algo extraño. E explico por que é extraño. A estrada que vai quedar resultante desta obra son 6,40 metros, que xa é máis ancho que a zona de rodaxe da Avenida de Compostela, nas zonas de 2 carriles, e da Avenida de San Campio, nas zonas estreitas. É dicir, vostedes están facendo unha avenida nunha pista parcelaria, cousa que non ten moito sentido cando falamos de mellorar a seguridade vial dos peóns. Isto significa que os coches teñen máis rango para ir máis rápido e, polo tanto, empeórase a seguridade vial. E empeórase na parte onde vostedes eliminan case 70 metros de sendeiro peonil, porque que fan? Danlle dúas alternativas aos veciños. Por un lado, ou van case 70 metros pola carretera, ampliada, iso sí, ou ben desvíanse 400 metros polo paseo fluvial para chegar ao mesmo punto. Isto non semella unha mellora, sobre todo cando tamén retiran luminarias desa zona, é dicir, que de noite ou no inverno vai ser unha zona menos iluminada arredor da ponte do río Tins nese treito. Sinceramente, nós consideramos que isto é un empeoramento cando nós deixáramos un proxecto ben pensado e ben dimensionado para esta estrada. Se vostedes a maiores queren asfaltar, cousa que nos parece correcto, poderían facelo nas partes máis afectadas e deixar parte desos case 30.000 euros que van destinar á ampliación e ao asfaltado para asfaltar outras carreteras de outras zonas do Concello que seguramente teñen bastante máis falta que esta estrada neste momento. Sinceramente, dende o BNG, consideramos que este é un empeoramento e rogámoslle que realmente so planteen e revisen se teñen tempo aínda de corrixir o seu erro, porque, dende logo, ten moi mala pinta o proxecto que nos presentan os aquí. Vostedes falaban de mellora e nós o único que vemos aquí é unha falta de visión e unha incapacidade para mellorar os nosos viarios e espacios públicos. Eso por un lado, que, por certo, xa postos a meter, xa que a Deputación provee ao Concello con máis diñeiro e que nós deixamos unha partida de 20.000 euros, por exemplo, para arranxar o teito da Escola Municipal de Música ou da banda, ben podían tamén destinalo para iso, se non querían gastalo dos orzamentos municipais, por poñer un exemplo. Pero tamén me vou meter na modificación dos espazos deportivos. Hai unha modificación que inicialmente parece que é unha modificación para mellora,
e nós recoñecémolo, que é a ampliación, cambiando a ubicación da pista deportiva facendo máis longa a pista de atletismo, pero hai unha cousa que nos chamou a atención e que nos gustaría comentar case como anécdota. Resulta que na zona onde se vai a poñer o espazo de lanzamento de peso, non sei se se lembran, hai unha pista de skate, un medio tubo, que puxo o goberno do Partido Popular cando gobernaba, non sei se era Beatriz Alcaldesa ou non, pero bueno, o Partido Popular no 2016, fai menos de 10 anos, pola cal recibeu o Concello unha subvención de 5.997 euros daquela, uns 7.600 euros asustados a inflación a día de hoxe. Ben, xa daquela a moitos veciños lles parecera un despropósito a ubicación e a maneira na que se executou esa obra, porque eu estou seguro de que moitos veciños descoñecen por completo deste equipamento, pero, mírate, que chegaron vostedes ao goberno e non sei se por decisión súa ou por complicidade están recoñecendo a súa nefasta xestión e tiran abaixo gastando casi 5.000 euros para derrubalo. É dicir, máis de 10.000 euros, prácticamente asustado aos cartos de hoxe en día. Eu non sei, sinceramente, a que andan, pero eso de mellorar proxectos en liñas xerais, permítanme que o dude. Moitas grazas. Moitas gracias. Ten a palabra o voceiro do Grupo Mixto. Ben, con respecto ás pistas de adestramento do campo de fútbol, tanto a ese proxecto das pistas do campo de fútbol como a mellora do viario da piscina ao paseo fluvial do Río Tins, queda claro que son proxectos novos e non están aprobados, vanse a aprobar neste pleno. Son proxectos novos. Este proxecto das pistas de adestramento do campo de fútbol de Outes é un novo proxecto, atende a peticións, desde logo, de futuros usuarios, busca unha alternativa máis eficiente de cara ás actividades a desenvolver no mesmo. As melloras que conseguimos respecto ao anterior proxecto son principalmente que agora temos unha longitude de pista que antes non tiñamos, de 100 metros, e canto antes esa longitude aproximadamente era dos 58 metros aproximadamente, non chegaba a eles. Ben, entonces, consideramos que este proxecto queda máis logrado deste xeito, así nos fixeron saber usuarios que van a facer utilización desas instalacións. E con respecto ao proxecto da mellora do viario da piscina municipal ao paseo fluvial do Río Tins, é un proxecto novo, como digo. Un proxecto novo que o que pretende con este proxecto é non cometer os mesmos erros que xa cometeron vostedes na senda que vai desde o bosque hasta a piscina, creando unha situación de inseguridade viaria. É un proxecto que pensa na seguridade viaria. Este proxecto, a diferencia do que vostedes tiñan, como saben, dixo o voceiro do BNG, aumenta a plataforma do viario 1 metro. Bueno, conseguimos 6,4 metros de ancho medio, aparte dos 1,8 metros libres que quedan de senda peonil. Ben, para conseguir isto, detrás disto hai un traballo. Hai un traballo, sobre todo, de falar cos propietarios das fincas, os cales, desde aquí, agradecemos a súa colaboración á hora de poñer a disposición do Concello os terreos necesarios para cometer esa obra. Primeiro punto. Ademais, este novo proxecto contempla o aglomerado, como xa tamén ben dixo o voceiro, os diferentes voceiros, o aglomerado en quente de todo o vial e a señalización tanto horizontal como vertical, cousa que o proxecto que vostedes propoñían non contemplaba ninguna actuación nese sentido. Proxecto novo, estamos falando, desde logo. E, desde logo, tamén consideramos que actuar no vial é importante, pois que se trata dunha entrada e saída a unha ubicación do centro médico, da piscina, do centro de día, non é unha pista parcelaria nada máis. Estáse olvidando vostede da piscina, do centro médico, das ambulancias e de moitos usuarios que utilizan esa vía para entrar ou salir. Parece mentira que non o sepa. Ben, nós o que queremos basicamente é que os vehículos poidan pasar un polo outro sin crear unha situación de perigo como pasa agora. Dous coches de frente na vía que está executada no anterior proxecto tense que meter a senda peonil porque non son capaces de cruzarse. Sin máis, esa é a base do noso proxecto, a seguridade viaria. De todas formas, tamén lle digo, cando este proxecto este rematado, teremos un bo exemplo. Está claro que teremos un bo exemplo para poder diferenciar unha primeira fase
que para vostede, polo que parece, que estaba ben executada, foi feito desde o bosque hasta a piscina, onde dous coches non se cruzan, non poden pasar ao mesmo xeito. É unha segunda fase que será o proxecto executado por este goberno, que vai desde a piscina hasta a carretera da Diputación, onde habrá unha plataforma amplia que poden circular dous coches en sentidos diferentes e, ademais, que anda unha senda factible para a seguridade dos peatóns. Ben, a proposta que vostedes propoñían para cruzar a ponte considerámola totalmente insegura para os peatóns, porque se xa non collen dous coches apenas na ponte, ademais meterlle unha senda que lle iban meter de 1 metro de ancho, de 50 centímetros, como iban pasar as sillas de cadeiras. Hai que pensar un poquinho en todas esas cuestións. Polo tanto, a proposta que facemos, efectivamente, vai ser para unir co paseo fluvial do río Tins e, como xa digo, os veciños podrán valorar e podrán comparar tanto unha actuación como a outra unha vez estén rematadas, objetivamente. Nada máis, non sei se quere facer algún tipo de aclaración. Simplemente por alusións, igual ten vostede un coche moi ancho, e teñen vostedes uns coches moi grandes, porque iso de que non pasan un coche polo outro na estrada que vai do centro da Rua da Capela á Piscina, pois non é certo. Non teñen que invadir ninguna senda, porque ademais ocupámonos de sinalizar correctamente, porque ademais é plataforma única, sinalizar correctamente e diferenciar un espazo do outro. Por tanto, é a primeira vez que oímos que supón un perigo para os viandantes. Igual o que lle molesta a vostedes é que nós fixéramos unha obra longamente demandada dende hai moitos anos por parte dos veciños e que fixéramos nós. Igual é iso. Polo demais, bueno, nós poderíamos ter dúbidas, efectivamente, sobre algúns aspectos técnicos de algúnas actuacións. Mesmo non temos claro que o espazo que hai entre o pabillón polideportivo e o campo de fútbol, bueno, pois ese é suficiente. Entendo que as medidas dan, claro que sí, para eso hai un director do proxecto, non? Pero, bueno, seguramente tamén crea incomodidades para o uso do pabillón. Verémolo, non? É a súa proposta, vostedes terán que defendela, non? Pero, bueno, tampouco non entendo moi ben que defendan vostedes a súa proposta atacando as nosas, cando de verdade creemos que non é problemático. Moitas grazas. Moitas gracias. Ten a palabra o vocero, de forma breve, por favor. Eu, antes de nada, vostede ten unha insistencia moi grande en aseverar que son proxectos novos. E vostede, acto seguido, repetir 4 veces que son proxectos novos, di, no proxecto que vostedes presentaban antes, a que modificamos, hai a diferencia. É dicir, ou é novo ou é un modificado, porque, claro, vostedes podían coller e cambiarlle a pintura ao chan e dicir que é un proxecto novo. En vez de poñer a cera laranxa, podría ser marrón, esa sería un proxecto novo. Home, a ver, eu creo que vostedes, sinceramente, podrían ter algo máis de creatividade e ir pensando xa en que facer. Eso estaría ben. Máis alá de andar pretendendo dicir que acaban de inventar a roda cando non é así. E tamén siguen cas mesmas teimas. Nós tiñamos previsto pintar os pasos de peóns, tiñamos previsto a sinalización. Outra é a cuestión que, co cálculo inicial, houbera que asustar e despois o resto facelo a cargo dos orzamentos municipais tendo as partidas previstas. E outra é a cuestión que, habendo unha ampliación de crédito do que ven da Diputación, se pudera modificar os proxectos e a posteriori melloralos nese sentido e aforrándolle diñeiro ao Concello. É unha cuestión de xestión diaria que hai que ir vendo ao longo do tempo. Non podemos poñer 250.000 se o prezo inicial que nos dá a Diputación son 220.000. Polo tanto, se o Concello está disposto a asumir parte para facer máis, evidentemente é unha mellor xestión a nosa. Dito isto, eu creo que ao mellor viríalles ben, e isto é unha recomendación, porque eu penso que o goberno que nos goberna, o goberno de Outes, estaría ben que dera un paseo polo mundo adiante, polos concellos de Galicia adiante, que hai bastantes exemplos vos, sobre todo en mobilidade e en seguridade viaria, porque parece que ten unha mentalidade dos anos 50. E, ademais, na súa intervención, señor Francalo, deixou a ver que
que a seguridade da que falaba era dos vehículos, porque que non era seguro, porque os coches tiñan que parar e reducir a velocidade e invadir un pouquiño. Quer dicir, mire, vou explicar. Si son estradas que están conectando servizos importantes, como é a piscina municipal, que, por certo, o Partido Popular puso no medio da nada, que ben podía escoller unha ubicación moito mellor para a piscina, pero eso é outro tema para outro día. Estou explicando, se me permiten. Entón, como estaba dicindo, vostede centrouse nos vehículos, en que se podían cruzar ou non podían cruzar. Como lle estaba dicindo, ademais, este vial é máis ancho originalmente que o outro, o proposta que vostedes fan ten máis ancho que a Avenida de Compostela, que é a avenida principal do casco urbano, e a Avenida de San Campio. Ten máis ancho a nova estrada que vostedes propoñen que as avenidas principais da Serra. A nós non nos parece unha dimensión axeitada para o tráfico que ten esa estrada e parecenos innecesario. E insisto, eu creo que nunha zona urbana é mellor ir a 30 que ir a 90. Esa estrada ten as dimensións, a estrada que vostedes amplían, deixan algunhas dimensións casi dunha estrada de 90 km por hora. Se queremos que a xente vaya a unha velocidade razonable ao lado dunha beirarrúa de onde van peóns e aínda por riba retiran 70 metros, estou dicindo que entre beirarrúa e beirarrúa van deixar 70 metros sin acera, que a xente vai ter que camiñar pola carretera, basicamente, e ao mesmo tempo están dándolle manga ancha para que os vehículos corran, en vez de ter que reducir velocidade para ir con cuidado de non atropelar a ninguén, de non bater cos coches, pois iso é un empeoramento da seguridade viaria. Sí, é unha mellora para que os coches vayan máis rápido. Iso é así. Pero é un empeoramento da seguridade viaria. E cando se fan obras para humanizar, para mellorar a seguridade viaria, pénsase no peón e non no vehículo. E vostedes están nunha fase mental e nunha época que non corresponde ca actual. E o que temos que velar no Concello é para que non haxa accidentes, e para que as estradas estean nunhas boas condicións e para que os servizos sexan correctos. E nós o que pretendíamos, e remato con este proxecto, era que houbera mellora na mobilidade peonil. Agora mesmo vostedes o que fan é empeoralo, insisto, retirando ese tramo de beira a rúa, porque deixan cunha mala alternativa aos veciños e postos a facer unha obra, facela ben, porque é como se deixan a Avenida de Compostela, por poñer un exemplo, entre a de Lolita de Pacheca e a Agraria sin acera, e que sería un absurdo. Pois este é un caso similar. Nada máis e moitas grazas. Moitas grazas. Ten a palabra o voceiro do Grupo Mixto. Bueno, eu, para rematar, sin máis, fai vostede unhas interpretacións tanto fantásticas, pero eu non vou entrar neso, porque creo que son opinións persoais súas. De verdade, creo que debe de escoitar os veciños, deben de escoitalos. A senda que vai desde o bosque á piscina genera graves problemas de seguridade viaria que afectan aos peóns, della volta que queira. Nós facemos esta proposta, sin máis, hai unha que está executada pola vosa parte, polo seu goberno, perdón, no seu mandato, desde o centro médico ou desde o bosque á piscina, e habrá outro que vai desde a piscina á carretera de Diputación. E como xa dixen, serán os veciños quen de valorar cal é máis positiva unha actuación e a outra. Nada máis. Procedemos, polo tanto, á votación destes proxectos que se traen para a segunda fase do posto adicional 2. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobado con 7 votos a favor, PP e Grupo Mixto, e 5 votos de abstención. Ben, pasamos, polo tanto, ao próximo punto da orde do día. É o punto 5, que é o expediente 745/2025, que se trata da colaboración e delegación da xestión recaudatoria. Vai expoñer este punto a concelleira de Facenda, Beatriz Molinos. Moi ben, pois esta proposta que hoxe
trae o Goberno Municipal ao Pleno por o seu debate e aprobación, trata da delegación por parte do Concello na Deputación Provincial da Coruña da recadación executiva dos tributos, dos prezos públicos e de calquer outro ingreso de dereito público de cobro non periódico ou por períodos inferiores a un ano. O exercicio desta delegación faríase nos termos que establecen as bases para a prestación de servicios tributarios aos concellos da provincia que a Deputación da Coruña ten aprobadas. E o motivo da proposta é que consideramos que, dada a escasez de medios, tanto técnicos como humanos, cos que conta o Concello para realizar esta labor, a xestión de cobro feita deste xeito proposto resultaría moito máis dilixente e máis eficaz, sobre todo. Todos vostedes tiveron a súa disposición a documentación relativa a este expediente, na que figura todo o relacionado con esta proposta, polo que de momento non temos nada máis que decir. Gracias. Ten a palabra o voceiro do Compromiso Outes. Ben, nos visto o informe de Tesourería sobre esta cuestión, efectivamente era unha cuestión igual que a delegación de algún imposto que nos tamén fixemos meses atrás, era unha cuestión que dende Tesourería levaban tempo indicando que podría ser pertinente levar a cabo, que é delegar na Deputación da Coruña a recadación executiva, como acaban de sinalar. Bueno, pois visto ese informe nos parecenos que pode ser adecuado, que se aumenta a eficiencia e eficacia, neste caso, do cobro de tributos do Concello, pois benvidos esa e votaremos a favor. Moitas gracias. Ten a palabra a voceira do BNG. Grazas, pois, bueno, como ben decíades, a Delegación de Competencias á Deputación por este tema é algo que xa se viña facendo no anterior goberno, cando se fixo no cobro do IVTM, para que entendasen o de rodadura de vehículos, non? E, bueno, por explicarlo en palabras menos técnicas, aquí diremos que o que se lle delega á Deputación é o cobro dos morosos, que é unha demanda moitas veces tamén que nos fai a veciñanza, non? Que non entende por que a xente que non atende os requerimentos para os pagos que se fan desde o Concello, das tasas públicas, a esa do lixo, da auga ou dos servicios e actividades culturales ou deportivas, pois porque non pasa nada, non? Creando eso unha discriminación cos veciños e veciñas que cumplen co seu compromiso e son responsables e pagan os usos municipais. Eso é verdad que os concellos pequenos non teñen recursos humanos moitas veces para poder desenvolver esta labor de fiscalización e polo tanto, recadar eses impagos e, bueno, a Deputación, a parte do tan coñecido Plan de Obras e Servicios, o POS, do que saen os cartos para as obras das que falamos, por exemplo, no anterior punto do Pleno, pois tamén ten e pon a disposición dos concellos a necesaria xestión e os recursos humanos necesarios para facer esta fiscalización. Por lo tanto, nós tamén votaremos a favor. Moitas gracias. Ten a palabra o voceiro do Grupo Mixto. Moitas gracias. Pois ao igual que consideramos no seu momento a cesión ou a toma de decisión que apoiamos que a través da Diputación se pusera a disposición o imposto de vehículos, queremos apoiar agora tamén a xestión neste tema a través da Diputación. Como dicían os compañeiros do BNG de Compromiso por Outes, no seu momento xa se tomou unha decisión e nos apoiámola e agora, como digo, apoiaremos tamén esta decisión. Nada máis e moitas gracias. Bueno, polo tanto, vamos proceder á votación, estamos todos de acordo. Polo tanto, votos a favor, entendo que se aproba por unanimidade. Ben, punto 6 da orde do día, trátase do expediente 584/2025, planificación orzamentaria. Vai expoñer este punto a concelleira de Facenda, Beatriz Molinos.
Moi ben, pois a proposta que se trae neste punto é a aprobación dun plan económico financiero para os anos 25 e 26 do Concello de Outes, solicitado pola Secretaría Xeral Técnica e do Tesouro da Xunta de Galicia. A necesidade de redacción deste plan ven dada pola constatación de que as contas do ano 2024, correspondentes á xestión do anterior goberno, arrosaron un incumprimento do Obxectivo de Estabilidade Orzamentaria. Este incumprimento cifrase na cantidade de 520.786,63 euros, o que quere decir que o anterior goberno, no ano 24, gastou máis de medio millón de euros do que tiñan orzamentado. Debido á crise producida polo COVID, no ano 2020, suspendeuse a aplicación das reglas fiscais que levaban en vigor dende o ano 2013, dando lugar a unha especie de barra libre no gasto e máis no uso de remanente de tesourería. E no pasado ano reactiváronse estas reglas fiscais, volvendo a entrar en vigor para empezar a ser aplicadas á xestión económica feita no ano 2024, evidentemente para ser cumpridas, neste caso, polo goberno municipal que estaba neste ano gobernando. E o que sucedeu foi que no Concello de Outes foi precisamente que o anterior goberno utilizou indiscriminadamente o remanente de tesourería, empregándose indebidamente estes recursos financeiros para pagar gastos estruturais que non estaban cobertos cos fondos previstos no Orzamento 2024. E esta maneira de proceder levou a que a liquidación orzamentaria do ano 2024 arrosase como resultado o incumprimento do principio básico de estabilidade orzamentaria, o que se viña sucedendo reiteradamente nas liquidacións dos últimos anos, coa diferencia de que, coa reactivación das reglas fiscais no ano 24, este incumprimento ten consecuencias e trouxo consigo que agora haxa que redactar e presentar ante os órganos de control superiores un plan económico financiero que garanta que o incumprimento da regla de estabilidade orzamentaria non vai a volver a darse nas liquidacións dos anos 25 e 26, sendo este PEF, este plan económico financiero, o que se propón aprobar neste pleno. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Dá a palabra ao vocero de Compromiso Outes. Bueno, moitas grazas. E, bueno, a verdade é que o plan económico financiero que vostedes presentan é un documento moi interesante, verdad? É un documento moi interesante, dá unha información moi interesante sobre a situación económica do noso Concello, e ademais creo que é un traballo moi ben feito, agradezo o traballo, entendo técnico a señora interventora, porque, como digo, é un reflexo da situación económica do Concello actualmente e da xestión que tamén se fixo nos últimos tempos do punto de vista económico. Bueno, en primeiro lugar, o que teño que dicir, que se explicou brevemente por parte da señora concelleira de Facenda, é que, efectivamente, os concellos, unha vez que se recuperan as regras fiscais que estuveron en suspenso por mor da COVID, teñen que cumplir unha serie de reglas, de normas, que non son tampouco inocentes. Son 3 normas. A primeira delas é a regla de gasto, que basicamente implica que non podemos pasar un teito de gasto que se tomando como referencia o que medra o Produto Interior Bruto, se non me equivoco, a previsión de crecemento do Produto Interior Bruto. Por certo, nos cumplimos, por tanto, non gastamos máis do que estaba previsto. E, en segundo lugar, hai que cumprir outro criterio, que é o límite da débeda pública, e nós, o Concello de Outes, tamén a cumple. Non hai, efectivamente, ninguna débeda financiera, nós non deixamos ninguna débeda financiera, e a única débeda que existe, que inicialmente era de máis de 700.000 euros, agora é de 627.000 euros, é unha débeda que contraeron vostedes coa Deputación da Coruña, e que ten consecuencias, ainda que vostedes se afanen moitas veces en dicir que non as teñen. Por exemplo, as consecuencias son que cada ano temos no plan de obras e servizos que antes falábamos, a volta de 50.000 euros menos para poder gastar agora. Porque vostedes tomaron a decisión lexítima de hai uns anos
gastar 700.000 euros nunhas obras ou actuacións financiadas cun préstamo da Deputación da Coruña. É normal, é razonable, era un préstamo a xuros cero, e era normal que vostedes fixeran iso. Igual que é moi normal que nós se tiñamos disposición para gastar o remanente de tesourería, o fixéramos. Porque o fixemos porque estábamos legitimados para facelo, entre outras cousas porque este pleno o legitimou. Porque os remanentes de tesourería eran de todos os veciños do Concello, por tanto, o Goberno e este pleno ten disposición para decidir en que os gasta. E así o fixemos. E había un terceiro criterio, unha terceira regla, que é a regla da estabilidade orzamentaria. E digo que non é inocente estas reglas, porque os concellos, as entidades locais, son as únicas que teñen que ter un orzamento equilibrado. As outras administracións, a administración autonómica e a administración central, por suposto, poden ter déficit, e teñen déficit habitualmente. Os concellos non, os concellos son un pouco os pagafantas da necesidade de estabilizar orzamentariamente os orzamentos a nivel global, porque todos, ao final, formamos parte da administración dunha administración única, non? Ben, efectivamente, os concellos non poden gastar máis do que ingresa, non poden ter déficit, o cal é un pouco raro, un pouco, dende logo, injusto, porque nin siquera o poden facer cando teñen remanente de tesourería. O sea, cando se pode botar man de aforro, habendo aforro, nos din que non, vostedes non poden botar man disto para, pois, soportar gastos o mellor imprevistos, gastos elevación de custes ou facer investimentos determinados. Iso é así. Iso foi o que pasou no noso caso. Vostede indicaba que había unha serie de gastos que se financiaron, gastos estruturais que se financiaron co remanente de tesourería, efectivamente, pero non é a totalidade. E nós teríamos que vir aquí igual e aprobar un plan, e vostedes terían que elaborar un plan económico-financiero inda que foran estrictamente gastos non estruturais. Iso é así. Por tanto, ben. Pero o máis interesante deste plan económico-financiero é, sen dúbida, as medidas que vostedes propoñen para correxir o desfase, para que non se volva a producir este desfase no futuro, no próximo ano, máis no seguinte. Por que é interesante isto? Porque esas medidas vostedes non as teñen que tomar. As tomamos nós. Claro, vostedes ríense, pero é así. A primeira, evidentemente, é a elevación da taxa do liso para chegala ao custe, e aínda así queda lonxe do custe que ten. Non sei se vostede coñece que por principios de Facenda as taxas deberían cubrir o custe do servizo, non o cubre aínda así, por non ser demasiado oneroso para a cidadanía, pero é que o custe do servizo do liso, de recollida do liso e de tratamento do liso, nos últimos 5 anos multiplicouse por 2. Non sei se saberían vostedes, pero é así. Entón, houve que tomar unha medida, tomouna o noso goberno. Por certo, non sei se van vostedes baixar a taxa do liso, ou mellor van a baixar. O sea, que criticaron no seu momento. A ver se a baixan. Claro, o lógico é subir as taxas cando sube o custe. Isto é así, aquí e na China popular. En segundo lugar, como ben indica o informe, o plan económico-financeiro, como ben se indica no plan económico-financeiro, a outra medida non é polo lado dos ingresos, é polo lado do gasto. E cal é esa medida? A asinatura do primeiro contrato para a prestación de servizos de luz, os servizos eléctricos que ten o Concello. Servizos eléctricos, servizos, por exemplo, para pagar o alumeado público. E outros moitos, non? Iso implica, como ben aparece neste informe, un aforro de perto de 100.000 euros anuais. O primeiro contrato que se fai por parte deste Concello, a primeira licitación, que se fai global de todos os servizos de electricidade que vostedes na súa vida fixeron, nin lle pasou pola cabeza, pareceme a min. Implica un aforro de 100.000 euros que fai que vostedes agora non teñan que facer absolutamente nada. Este plan inclúe estas dúas medidas como as medidas principais. Tamén a delegación dos morosos e da executiva que pouco, na que pode ser algo, o ingreso vai a dar. Por tanto, esa é unha cuestión importante. Este plan, as medidas que están nese plan, xas tomamos nós, o noso goberno. Pero o máis interesante deste plan que vostedes presentan é que imos votar a favor.
é o que aparece nas conclusións, porque aparece o seguinte: as magnitudes máis representativas da última liquidación aprobada do exercicio 2024 que poden avalar a capacidade do Concello para estes efectos son as seguintes: resultado orzamentario asustado positivo 101.414 euros, remanente de tesourería para gastos xerais 492.637,95 euros, aforro neto 177.363,86 euros, volumen de endeudamento sobre ingresos correntes liquidados 11,8%, que é basicamente os préstamos que iremos a Diputación que vostedes contraeron. Cumprimento da regra de gasto cunha marxe de 507.239,79 euros. Cumprimos coa regra de gasto. E pon o seguinte, este plan: estes parámetros poñen de manifesto a situación económica do Concello, dá unha imaxe de saneamento en xeral da entidade, repito, dá unha imaxe de saneamento en xeral da entidade e contribúen a acreditar que, mentre se manteñan estas circunstancias e se incidan nos criterios xerais de racionalidade e control do gasto, fundamentalmente o gasto en servizos públicos non básicos, non se porá en risco o cumprimento das regras fiscais nos anos de vigencia do presente plan económico financiero. Este é o que pon o seu plan económico financiero, que a situación actual do Concello é unha situación saneada, o cal nos leva, xa non desde o punto de vista técnico, senón desde o punto de vista político, a afirmar que vostedes nos últimos meses o que se dedicaron foi a mentir descaradamente sobre a situación económica deste Concello. As persoas que menten son mentireiros, vale? Vostedes se dedicaron día a día tamén a dicir que non deixáramos nada, que isto era un desastre, e a realidade está aquí. A realidade non é esa. A realidade é que, inda por riba, as medidas para agora ter os ingresos necesarios para equilibrar os orzamentos, derivado dos incrementos enormes de custo que se produciron nos últimos 5 anos, tomámolas nós, tomounas o noso goberno no seu momento. E non as teñen que tomar vostedes. Algúnas impopulares, pero había que tomalas. Por tanto, eu creo que esta é unha cuestión que temos que destacar, porque, efectivamente, non foi nin a situación económica, nin outras cousas que vostedes dixeron por aí, a que levou a que se presentara esa moción de censura, senón outros motivos que se tal nos que abondareis e tal despois na réplica. Moitas grazas. Moitas gracias. Ten a palabra o voceiro de Berega. Ben, logo da intervención do compañeiro de compromiso Manuel González, non me vou a esplayar moito na nosa intervención, pero sí que vou suscribir, imos suscribir palabra por palabra dende o punto de vista técnico e, sobre todo, dende o punto de vista político. O goberno e os gobernos anteriores tamén, e nós recoñecemos, como sempre dixemos, as cousas que se fan ben, os gobernos anteriores tomaron as medidas que había que tomar e xa tiñamos previsión destas situacións porque estábamos gobernando e estábamos facendo ben. E as contas, como se reflexan nos informes que elaboraron o persoal técnico deste Concello, ao cal agradecemos o seu traballo, están nun estado correcto e dan a sensación de saneamento. Por lo tanto, insistir, por moito que repitan unha mentira 20.000 veces, non se vai convertir en realidade. Vostedes, e xa yo teño dito noutros plenos, insistiron durante estes anos moitas veces no derroche do Concello porque lles fastidiou moito non estar gobernando cando se levantaron as restriccións da regra de gasto. Fastideoulles porque vostedes tamén sufriron as medidas que o seu partido, o Partido Popular, tomou cando gobernaba no Estado. Sufriron, non vostedes en concreto, sufriron os veciños de Outes, porque o Concello de Outes foi acumulando ano tras ano aforros até superar os 4 millóns de euros que non podía invertir nas amplas e vastas necesidades que ten o Concello e os seus veciños para arranxar. E iso era unha medida injusta, e sigue sendo unha medida injusta. Que se paguen uns rescates bancarios dos cais non se devolve un solo céntimo é unha vergonza, pero máis e aínda é cando os concellos que son a administración pública, como ben dixo o compañeiro de compromiso, o pagafantas de todo o sistema público deste Estado, pois é moi injusto, porque aparte
de limitar o gasto, despois os concellos teñen que asumir gastos impropios, nomeadamente, no noso caso, da Xunta de Galicia, por certo, que ben estaría que asumiran moitos dos gastos que lles corresponde por competencia. O que pasa é que vostedes fanse un lío normalmente coas competencias e siguen sen telas moi claras. Ao mellor poderían estudiar un pouquiño. En fin, a realidade é isa, e demostran os feitos, como dicíamos, a única débeda que ten o Concello foi contraído polo Partido Popular no 2016 coa Diputación da Coruña cando había aforros. Ninguén pide unha hipoteca se ten cartos abondos para pagar e para facer o investimento. Por lo tanto, demóstranse día tras día as súas mentiras e cando non son mentiras, no mellor dos casos son manipulacións. En fin, esta é a realidade. Moitas gracias. Ten a palabra o voceiro do Grupo Mixto. De forma breve, poderemos facer unha réplica. Ten a palabra. Ben, primeiro de nada, quería facerlle unha puntualización ao señor González, cando di que non se gastou máis do que estaba orzamentado. Non é así, gastáronse 520.000 euros máis do que estaba orzamentado. Segundo, con respecto ao préstamo da Diputación, o señor voceiro do Bloque non lle vou explicar outra vez porque non o vai a entender nunca. Con respecto ao que dixo o señor González, de que agora no plan de obras e servicios hai 50.000 euros menos cada ano porque hai que pagar esa débeda, quero recordar que eses 50.000 euros xa foron empregados hai máis de 6 anos cando nos acollemos como a maior parte dos concellos da provincia a ese préstamo, repito, con unha carencia de 2 anos, sin xuros e a pagar en 10 anos. Encima, agora pago a Diputación con outros ingresos. Ademais, ese préstamo que vostede di que pode influir nas reglas que agora están en vigor outra vez, pois a porcentaxe de débeda viva desta entidade é do 11,08%. E o límite desa débeda é do 110%, un pouquiño menos do que se permite para cumprir esa regla. En obras e no que sea, pero o que vostedes fixeron foi gastar eses cartos, uns recursos financeiros en gastos que non tiñan que ser financiados con ese tipo de recursos. E de aí, desos polvos veñen estos lodos, ou non sei como é que se di a cousa. A nós, dende logo, non deixa de sorprendernos a facilidade que teñen vostedes para darlle a volta á tortilla e convertir a realidade en relato. Por suposto, un relato co que pretenden ensalzar e dignificar o seu proceder. Por moito que queiran maquillar o que sucedeu o ano pasado, a realidade imponse ao relato. E o feito obxectivo e comprobable é que no ano 2024 vostedes, o seu goberno, non o noso, incumpriron a regla de estabilidade orzamentaria, nin máis nin menos que gastando 520.786,63 euros máis do que tiñan orzamentado. E a realidade é que ese proceder foi a causa de que hoxe nos encontremos nesta situación, que exixe estar suxetos ao establecido no plan económico que hoxe pretendemos aprobar. E implica, así mesmo, ademais do que dixo vostede desas medidas que xa tomaran vostedes con anterioridade, que é certo, completamente certo, ademais deso, implica a non utilización durante este ano do remanente líquido de tesourería para gastos xerais deducido da liquidación do orzamento do 2024, se a intervención determina que se incumprirían, como se entende que sería probable, os obxectivos previstos neste PEF.
Ademais, tamén hai outra medida que non está cuantificada, que é precisamente o que vimos de aprobar agora, que é a delegación da executiva dos cobros dos tributos na Deputación Provincial, que se supón que vai a ser máis eficaz, como todos os grupos parece que estuvemos de acordo, que é o sistema que se estaba levando agora. E, ademais, tamén hai que facer un exhaustivo control do gasto diario, non sei se saben o que significa iso. Pero, bueno, isto é realmente algo que xa se debe facer en calquera escenario. E vostedes contan o conto como se fora este goberno o que incumplir as reglas fiscais e vostedes os que tuveran que sufrir a situación e adoptar as medidas oportunas para paliala, cando a realidade é absolutamente a contraria. Vostedes incumpriron as reglas e este goberno ten que adaptar a xestión económica ás medidas que son consecuencia do seu incumprimento. E, se falamos de mentiras e de mentireiros, vou a decirlle o que decía o señor González cando era alcalde no pleno extraordinario do 26 de 9 do 24, cando se aprobou a conta xeral do ano 2023. Entre outras cousas, decía que o Concello cumpriu con todas as reglas, segundo o informe do Departamento de Intervención. Indica que non se cumpriu ningunha das reglas de estabilidade, gasto ou débeda pública, mesmo no caso de que as reglas fiscais estivesen en vigor. Eso foi o que dixo vostede e que consta en ata, que non se incumplira nunca ningunha regla. A estabilidade orzamentaria é unha desas reglas fiscais. Pois no ano 2019, que foi cando vostede empezou como alcalde deste Concello, incumpleuna en menos 859.000 euros. No ano 2020, cumpleuna en 314.000 euros. No 2021, incumpleuna en menos 1.449.000 euros. No 2022, superouse, menos 2.360.000 euros de incumprimento da estabilidade orzamentaria. Esa que para vostede non é moi importante. No ano 2023, foron menos 174.000 euros. En este ano, menos 520.000 euros. Creo que falando de mentiras e de mentireiros, esta consta en ata. Nada máis e moitas gracias. Ben, ten a palabra o voceiro de Compromiso. Sí, eu simplemente vou a ler de novo, porque igual non escoitaron ben o que vostedes escribiron no Plan Económico Financiero. Estes parámetros poñen de manifesto a situación económica do Concello e dan unha imaxe de saneamento en xeral da entidade e que atribuyen a acreditar que mentre se manteñan estas circunstancias e se cumplan as medidas que acabamos ou que inclúe este plan, que, repito, aprobámolas nós, vostedes non tiveron que facer absolutamente nada, por tanto, demos o traballo feito. Mentre se faga así, non se van a incumplir a regla de estabilidade orzamentaria. Esta é a realidade. E vostedes, reitero, levan dicindo todo este tempo con mentiras, con medias verdades, todo este tempo que a situación económica que herdaron foi desastrosa. E a realidade é que non é así. A realidade é que vostedes mentiron. Seron mentiras e, por tanto, eu teño que tipificar e catalogar de mentireiros. Iso é así. E, por tanto, que saiba a ciudadanía que a situación económica do Concello de Outes é unha situación saneada. É unha situación de saneamento e de liquidez que non ten problema para poder desenvolver as accións que necesita desenvolver un Concello. Esa é a realidade. A realidade da xestión que se fixo no seu momento e que quedou para estar. E volvo a repetir, eu entendo que vostedes, efectivamente, pois lles gustaría dispor deses remanentes. Porque vostedes, claro, o que pasa no fondo é que vostedes consideraban que eses remanentes eran seus, propiedade súa. Porque vostedes teñen unha concepción patrimonialista desto. Vostedes consideran que isto é seu. E, por tanto, eses remanentes, quen era o goberno anterior para poder dispor deles? Pois non é así. Non é así. Nin foi así. E vostedes agora o que teñen é pois que xestionar con a situación, volvo a decir, saneada do Concello de Outes, xestionar e non queixarse
continuamente da herencia, que, según vostedes, é unha herencia moi mala, pero non é así. A realidade é que os documentos e os datos de intervención, que son os que realmente aportan luz a esta cuestión, din o contrario. Moitas grazas. Moitas gracias. Ten a palabra o voceiro de BNG. Nada, sinceramente, vostedes vanse repetir eternamente como un disco rayado, van seguir coas mesmas teimas, mentre seguen demostrando que non teñen nin proxecto, nin ambición, nin ganas realmente de mellorar a vida dos veciños. Porque a vostedes importa máis estar metidos en que era un desastre todo e que nosotros somos os salvadores, e a realidade é que siguen sin presentar unha sola iniciativa nova e boa para a veciñanza. Esa é a realidade. Esa é a realidade. E a outra realidade é que a xestión anterior era boa porque, tendo en conta a situación e a legalidade vixente, estabas actuando con ela. E tomáronse as medidas correctas e oportunas no seu momento para que a día de hoxe, efectivamente, vostedes teñan os deberes feitos antes de entraren a gobernar. Os axustes que habería que facer xa estaban feitos. As decisións difíciles que había que tomar xa estaban tomadas. E, polo tanto, vostedes van seguir na súa teima, van seguir repetindo, van andar, bueno, pois con datos sacados de contexto, os que máis lle interesen, pero, claro, vostedes falaban de que se incumpliron 2 millóns en 1 millón de déficit da regra de gasto, claro, pero vostedes nunca dan o contexto. E por que houbo nesos anos ese menos 1 millón, ese menos 2 millóns? Polo uso dos remanentes. E en que se gastaron, vostedes gastaron, en que se investiron esos remanentes? Investíronse en obras e melloras que estamos disfrutando os veciños de Outes. Moitas. Por exemplo, na reforma e mellora da EDAR de Outes, que durante o seu goberno non funcionaba. Nin funcionaba correctamente, nin depuraba, nin saneaba as augas. Por poñer un exemplo de dúcias de obras que se cometeron, por certo, debatíronse neste pleno, aprobáronse neste pleno, pero están vostedes máis interesados no seu relato que na realidade. Eu, señora Beatriz, entendo perfectamente o que é unha débeda ca Deputación. Vostede, ao mellor, non entende que se a Deputación lle dá 700.000, pero lle quita 50.000, o Concello está pagando, aínda que non lle saquen da conta, está pagando unha débeda coa Deputación. Ao mellor teno que entender vostede tamén. Vostedes asumiron unha débeda. Non é unha débeda financiera, pero de asumir unha débeda con a administración pública. E entendemos perfectamente o que significa. Non pretendan tomarnos o pelo, nin facernos pasar por parvos, porque hasta aí chegaríamos. Sin máis, insistimos, a situación económica que deixamos neste Concello estaba ben, está ben, e as contas están saneadas como se ven reflexadas neste plan financeiro. Nada máis e moitas grazas. Moitas gracias. Ten a palabra o voceiro do Grupo Mixto. Sí. Ten a palabra o conselleiro de Facenda. Señor González, por suposto que nunca consideramos que o montante que había no remanente era noso. Non o consideramos nunca. Vostede di que sí, pero o certo é que mellor o sabremos nós que vostede. Nunca falamos do incumplimento da regra de gasto. Sacou no vostede do bolsillo. Eu creo que hai que ter valor para seguir tirándose flores a sí mesmos e presumir dunha xestión exemplar cando o 25 de febreiro deste ano deixaron vostedes de saldo nas contas bancarias do Concello 770.163,10 euros. Sí, efectivamente. Esa era a liquidez que tiña o Concello nese momento, da que vostede, señor González, sacou peito nas redes sociais, dicindo que era máis que suficiente para atender os pagos pendentes. E agora volvemos a falar outra vez de mentiras e de mentireiros, con datos, non só con calificativos. Unha vez máis, o seu relato non se correspondía coa realidade, porque ese mesmo 25 de febreiro, os pagos pendentes, según os datos recabados no Departamento de Intervención e de Tesourería,
ascendían a 929.880,49 euros. Resumindo, Señor González, non ten o turno da palabra, por favor. e as facturas que iban a vir despois? É que vamos a ver. Por favor, manteñan o turno. Vostede falou de liquidez e eu estoulle falando de liquidez con datos. Bien, pois, repito, os pagos pendentes, según os datos recabados no Departamento de Intervención e de Tesourería, ascendían a 929.880,49 euros. Resumindo, que a liquidez, que era da que vostede falou, vostedes debían preto de 160.000 euros en obrigas recoñecidas. Tiñan 160.000 euros menos no banco que as deudas que tiñan que pagar naquel mismo momento. Vostede acórdase de cal foi a liquidez bancaria que heredou vostede no ano 2019? Exactamente o 14 de xuño, o fatídico 14 de xuño, día que vostede entrou a presidir o goberno deste Concello. Pois non se molesta en recordar do que xa yo digo eu. Cando vostedes accederon ao goberno no ano 2019, o total das contas bancarias en metálico ascendía a cantidade de 4.616.696,70. En este momento non teño o dato de a canto ascendían daquela as obrigas sin pagar, pero xa lle digo que amou pouco, e dígolle tamén que sen temor a equivocarme, que naquel momento eses máis de 4 millóns sí que eran máis que suficientes para atender os gastos pendientes, e o 25 de febreiro deste ano non o eran. Non había liquidez o 25 de febreiro deste ano. Nada máis e moitas grazas. Ben, vamos proceder á votación, polo tanto. Votos a favor. Queda aprobado por unanimidade a proposta de acordo. Ben, o punto 7 do día de hoxe é o punto do relativo ao expediente 678/2025, que é o peche da liquidación do orzamento. Vai expoñer o punto a concelleira de Facenda. Ben, moitas gracias por devolverme o micrófono. O micrófono compartido. Ben, pois para empezar, quixéramos agradecer o traballo feito polo Departamento de Intervención e por todos os demais traballadores do Concello que dun xeito ou outro colaboraron na formación deste expediente. Como todos vostedes saben, despois de ser informada pola Comisión Especial de Contas e exposta ao público polo período reglamentario, a conta xeral debe ser sometida ao Pleno da Corporación para, no seu caso, ser aprobada e remitida posteriormente ao Tribunal de Contas e máis ao Concello de Contas antes do día 15 de outubro. Neste caso, a conta foi dictaminada debidamente pola Comisión Especial de Contas e exposta ao público polo procedimento estipulado na normativa de aplicación sen que se presentasen alegacións ao respecto. Por todo o antedito, o Goberno Municipal trae a este pleno a proposta de aprobación da conta xeral do ano 2024. Isto que vimos de expoñer é o referente ao procedimento de aprobación. En canto ao documento en sí, este Goberno pouco pode decir ao respecto, xa que se trata do resultado da xestión que fixeron vostedes da economía do Concello de Outes ao longo do ano pasado, que, como vimos no punto anterior, acabouse gastando máis de 520.000 euros do que tiñan para gastar no orzamento anual, cousa que a vostedes non lle parece nada grave, o que provocou que agora tivésemos que facer un plan económico que nos devolva a senda da estabilidade orzamentaria. Pero, como decíamos antes, estas contas que hoxe se van a someter á aprobación son os seus resultados, son as súas contas, e vostedes son os responsables delas diante dos veciños, que son os verdadeiros destinatarios do froito desa xestión, e serán eles quen a valoren. Nada máis e moitas gracias. Moitas gracias. Ten a palabra o voceiro de Compromiso Outes. Non imos reiterar o debate, eu creo que as posicións quedaron bastante claras, nos por lo menos tratamos de deixalas bastante claras, como ademais, ao fin e ao cabo, o plan económico financiero é o resultado justamente do peche de liquidación do orzamento, bueno, pues é un pouco raro que se debata como posterioridade a este punto, pero xa digo, non imos a reiterar os argumentos, penso que foron claros e nada máis. Moitas gracias, ten a palabra o voceiro de BNG.
Eu vou facer unha pregunta ao aire. Si tan nefasta foi a xestión do goberno anterior e vostedes están preocupados nos cartos que había na conta o día 1, sin ter en conta que despois do día 1 o mundo sigue rodando e hai ingresos, hai gastos, hai ingresos, hai gastos, todos os anos hai ingresos. Non é que houbera dende que vostedes gobernaban un diñeiro e só se gobernara durante esos anos con ese diñeiro. Por poñer un exemplo. Pero vou facer unha pregunta, unha reflexión en voz alta, se me permiten. Si tan nefasta era a nosa xestión, e se o goberno anterior despilfarraba tanto, nós deixamos comprometidas unhas orquestas importantes para as festas deste verán, por poñer un exemplo, poderíamos falar de moitas cousas. Vostedes, si son tan responsables e son tan cautos no gasto, poderían ter tomado algunha decisión, como, por exemplo, cambiar de orquestas, poñer unhas máis modestas, dicindo, bueno, efectivamente, que hai unha situación económica tan precaria neste Concello que temos que recortar nas festas. Pero miren vostedes que aumentaron o gasto en festas. Home, pois tan malas contas non andarán se teñen capacidade para aumentar o gasto en festas. Porque se non teñen capacidade para aumentar o gasto en festas e o aumentaron tendo que apretar o cinturón, vostedes o que son é uns irresponsables. Entón, é unha reflexión como moitas outras que poderíamos facer, pero aí a deixo. Moitas gracias. Ten a palabra o voceiro do Grupo Mixto. Ten a palabra, réplica, a concelleira de Facenda. Eu non sei de onde saca vostede que se aumentaron o gasto en festas. Se se refire a partida de festas no orzamento aumentou nunha cantidad, eso foi porque tuvemos en conta as facturas que vostedes deixaron sin pagar o ano pasado que houve que aplicar a este orzamento. O de que se aumentou en festas, creo que é todo o contrario, señor Núñez. A próxima vez, gustaríame que trouxera vostede os datos que respalden as súas reflexións ao aire, porque pareceme que falar moi ben, ter un verbo moi florido e ter unha expresión moi bonita, está moi ben, pero se iso tuvera significado e tuvera contido, estaría moito mellor, porque o léxico por si solo non imos a ninguna parte. Hai que ter un pouquiño de contido no que se di. Nada máis e moitas grazas. A palabra ao voceiro compromiso, se queren facer algún tipo de... Vale, procedemos á votación, polo tanto, do punto número 7. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. 7 votos a favor e 5 en contra. Perdón, 5 abstencións. Ben, pasamos, polo tanto, logo ao punto número 8, que é o expediente 688/2025, que, bueno, na proposta de acordo só simplemente dar conta, tomar coñecemento da elaboración por parte da intervención municipal do Plan Anual de Control Financeiro para o ano 2025. Non é un punto que dé lugar... É unha dación de contas, sí. Vale. Se queren facer algún apunte... Vale. Perfecto. Ben, polo tanto, pasamos a seguinte parte, que estaríamos en rogos e preguntas. Primeiro de nada, as preguntas orais do pleno anterior. Non sei se hai algunha para formular. Sí. Vale. Non sei se poden redactar ou ler. Sí, pero por se podía ler. Queríamos consultar, preguntamos e preguntamos oralmente no anterior pleno. No anterior pleno fixemos unha pregunta oral ao respecto de se tiñan pensado
rematar o proxecto que xa estaba aprobado e co financiamento aprobado no pleno para a reforma da Escola de Santo Ourente. Vai contestar a conselleira de Facenda. Ben, a pregunta que fixo vostede era, literalmente, plantexadesvos non facer a obra por non volvela a sacar a licitación a ver se hai outra empresa que a acolla? Ben, pois o que nos plantexamos e sabemos é que non imos a sacar a licitación esa obra nas mesmas condicións que o fixeron vostedes. Non sabemos se vostede é coñecedora delas, imaginamos que sí, que formaba parte do anterior goberno, pero de todas maneiras, xa lle digo eu. O día 5 de novembro do ano 2024 encargaron á Diputación un informe de supervisión do proxecto desa obra, que foi froito dun reparo suspensivo da fiscalización por parte da intervención do proceso de licitación. Iso foi o día 5 de novembro. E ese mesmo día sacaron a licitación a obra en base a un proxecto que nese momento non estaba supervisado con resultado favorable. O día 3 de diciembre do ano 24, a Diputación emiteu o devandito informe que vostedes lle pediron, onde consta en letra mayúscula e en negrita o seguinte resultado: informe desfavorable. Segundo podemos saber, vostedes seguiron o proceso de licitación sen ter en conta o resultado do informe. Con todo isto, agora, ademais de que a empresa adxudicataria renunciou á execución da obra en base a que o anterior goberno non tramitou dentro do prazo establecido a execución da comprobación da acta de reformulo da obra, ademais desto, decía, contamos con un proxecto informado desfavorablemente polos servicios técnicos da Diputación, sen que a día de hoxe fora emitido ningún outro informe favorable ao respecto, polo que o que se está facendo é, xunto cos servicios xurídicos do Concello, estudar o expediente e valorar a viabilidade de sacar de novo a licitación de obra con ese proxecto como base ou buscar unha solución alternativa. Despois de toda esa información, creo que aínda non me respostaron a pregunta. Van a volver a sacar a licitación e van a plantearse facer esta obra? Eu creo que a pregunta está sobradamente contestada. Estamos estudiando a forma de facelo dunha maneira viable, non como fixeron vostedes. É dicir que isto foi un despropósito desde o principio hasta o final, a licitación desa obra. Ben, non hai máis preguntas orais. Hai unha pregunta por escrito feita polo grupo do BNG. Ben, durante o noso goberno deixamos preparada unha renovación integral da páxina web do Concello. Isto enmarcábase dentro das medidas que tiñamos previstas para ir actualizando a xestión e facilitando a xestión administrativa e a burocracia co Concello e a información, a transparencia coa veciñanza. De feito, a fase de deseño e contido desta nova páxina web xa estaba completa e lista para facer o cambio e publicala. Vai xa máis de medio ano despois e aínda vostedes non procederon co cambio. Queremos saber a que se debe e cando pensan, se é que pensan, proceder coa renovación ou é que era un desastre e terán que pagarlle a outra empresa para que faga outra totalmente diferente. Nada máis. Ben, efectivamente, o anterior goberno encargou a renovación, segundo a visión que vostedes tiñan, da páxina web do Concello, e agora este goberno está analizando para constatar que se adapta ao que este goberno cree que debe ser o contido e o funcionamento da páxina web municipal. Ademais, estamos valorando incluir determinadas melloras. Iso é o que se debe, a pregunta que fai relativa a que se debe. Pois ese é o motivo. E cando teñen pensado proceder á súa renovación? Pois cando o resultado da nosa análise sexa satisfactorio, o faremos o máis brevemente posible.
se me quere contestar hoxe ben, se non apúnteo para o seguinte pleno. Entón, estas modificacións, eu prefiro chamarlle modificacións, porque melloras vamos ver se son melloras, van supoñer algún incremento no gasto ou no investimento para a renovación da página web, se teñen algún plazo un pouco máis concreto para entregala. Ben, contestarei no próximo pleno. Perdón, unha máis. E se están contratar unha nova empresa ou se manteñen a mesma que viñan traballando, nada máis. Vale, contestarei no próximo pleno e tome nota tamén vostede da pregunta. Vale, moitas gracias. Non sei se hai rogos para facer, pasamos aos rogos. Ten a palabra o voceiro de... Sí, temos dous rogos. Un primeiro, dada a situación de acusado... Perdón, non hai unha quenda de preguntas orais? Quer dicir, porque fixe unha pregunta oral relacionada con isto, pero non preguntou... Formule. Perdón. Perfecto. Formule. Nós temos unha. O Servizo Municipal de Lectura dos Contadores de Auga Potable pasou... Perdón, teñen as que formularon antes e adicionalmente estas. No, agora entendo, como viña sendo sempre, a ronda para formular preguntas orais. Entón, sí, é a de antes, máis esta. Bueno, moitas gracias. Como viña dicindo, o Servizo Municipal de Lectura dos Contadores de Auga Potable pasou por vez primeira este ano a realizalo a empresa ASAC. Queremos saber, en concreto, a canto ascendeu este servizo. Nada máis. Moitas gracias. Rogos, polo tanto, doi a palabra ao voceiro compromiso. Retomo. Dada a situación de acusado crecente deterioro que presenta o inmoble do antigo hotel La Viriña do Mar, situado na praia de Broña, rogamos que axilice, poder se continúen, co expediente iniciado polo noso goberno de declaración de ruína dese inmoble de cara á eliminación deste problema urbanístico de primeira orde no noso concello. Moitas gracias. Gracias. Temos un segundo rogo. Os veciños da rúa Doutor Esperante seguen a sufrir unha serie de inconvenientes derivados da falta de servizos que quedan pendentes de finalizar na obra desta rúa, concretamente do alumeado público e as árbores. Rogamos que aumenten os seus esforzos para repoñer eses servizos o antes posible. Moitas gracias. Ben, hoxe temos un rogo e é o seguinte: co obxectivo de protexer e coidar o fondo do arquivo municipal, consideramos que é necesario instalar cortinas opacas nas ventás da fachada sur da planta onde se alberga a segunda sección deste no centro de día. Rogamos que o Goberno actúe ao respecto e as instale. Moitas gracias. Listo, polo tanto. Pois, sin máis, levantamos a sesión. Moitísimas gracias. Boa tarde.